Raquel Atanes está co próximo convidado que tamén está relacionado co corazón, non? Sí, señor. Durmo ben porque teño a conciencia ben tranquila. Ai, que mareo, xa me estou mareando un pouco, José. Non sei se hai algún truquiño para isto. Pero sí, o noso convidado de hoxe está relacionado co corazón, pero por outros motivos, E é que estamos indo cara aí, vento en popa, a toda vela con José Catoira, moi boas. Bueno, moi buenas. Este amigo de Valga, cociñeiro de barcos, que ven aquí a buscar o amor. Por qué? Porque probou sorte nun coñecido programa de citas, doutra cadea, pero aí non puido ser. Ti corrías tras o amor, pero o amor corría máis que a ti, José. Sí, a verdad que sí. Entón volves a terriña, agora para ver se hoxe no que van anda aí hai máis sorte. Vale, dicía eu, cociñeiro de barcos, aquí xa me puxo de pinche de cociña, estou picando chourizo, ti que estás facendo? Que tal, rapaces? Que tal, José? Como estamos? Hola, que tal? Mira, chegan a tempo de traballar un cacho, como as ondas do mar, non? Claro, estamos embarcados. Unha cociña de barco. Vale. Porque aquí José leva máis de 30 anos como cociñeiro de barcos, que hai que dicir unha profesión que lle axuda a coñecer o mundo. Xa deu como 3 voltas e medio ao mundo, sumando todas as súas viaxes. Correcto, sí. Faltame Australia. É moi duro cociñar os barcos, Sí que. Moi duro. Meu pai, parte da súa vida cociñou nun barco e Toñito de Poi tamén foi cociñeiro Sí, de barco. tamén anduvo, sí. E dixo que era moi duro, pero claro, os mariñeiros é o momento que teñen no día para disfrutar. Claro. Entón non pode fallar. Ese que hai moitos problemas. Público Hombre, sempre exixente. escoitei que era o posto máis importante nun barco, non? O de cociñeiro. Si ainda recibes malas contestacións ás veces, verdad? Bueno, eu tuve suerte de que non, porque debo de facelo bastante ben. Vale. Tanto é así que non nos soltan, Que xa leva xubilado tempo e sigue aí. Sí. 8 anos. Pois está xubilado, podes traballar que che quitan a pensión, No, pero non, paro. Vale. Claro, fai no Isto todo do batir polo o legal. cando se sabe que hai que parar de batir? Bueno, eso vai... A ollo. Eso que? A ollo. No, oye, No. hai un momento que paras. Cando Por qué? está todo uniforme. Bueno, sí, porque que ves esa claca clara está bastante ben batida, non sabes? Podemos botalo Porque xa? se non sale Sí, así eu penso que blanquiña, sí. pero eu penso que agora está no punto. Eu penso que sí, bota que eu lle dou o Eu penso chourizo. que está no punto, Sabes que pasa? Que a profesión de José, que é moi vocacional e que lle axudou, como dicíamos, a coñecer moito o mundo e demais, ten tamén ten os seus pros, pero ten as súas contras. É dicir, con todo ese vai e ven, tanta viaxe, nunca mellor dito, pois ás veces conciliar con unha relación amorosa é complicado. Porque ti ves... Bueno, hoxe cambiaron as cousas, porque antes, cando eu empecé a navegar no 1973, Aí sí que... eran 11 meses fora da casa. Carai. Pero que era mercante, eso, que? Claro, eu sempre na mercante, nunca anduve na mercante, pesca. vale. Eu nunca anduve na pesca. Bótalle aí o ovo, veña. 11 meses, sin tocar Sí, terra, señor. os 11 meses, non? No, sí, hombre, sí. Ibades a terra, non? Claro, senón non sería, non norte de verías, Europa, non verías ou- moito, bota outro día, sí. Pero non é dos que quere ter un amor en todo cada o mundo, porto. todo El o quere mundo. enamorarse, el quere compartir a vida cunha compañeira. Entón, hoxe, ven aquí a buscar o amor porque sabemos que entre a nosa audiencia hai mulleres maravillosas de todo tipo, con todo tipo de gusto, e aquí podes ter o teu público. Hai de todo. Entón, podemos empezar Hai boas e hai malas, hai de todo. advertindo, non, son todas baxente. Podemos empezar apuntando un pouco as túas preferencias, non? Para que saiban un pouco por onde tirar. Tes un tipo de muller, hai un estilo de muller que che guste máis? Danos algunha pista. Bueno, un tipo de muller, eu xa dixo, a miñas mulleres gustame todas. Bueno, pois entón o campo é amplio. Se son boas personas, son... Iso, aí sí. Eu estaba lendo que ti non buscas o amor, senón compañía. Que quere dicir iso? Efectivamente, porque o amor preguntei en 3 continentes que era o amor e nadie me supo explicar. Pero compañía señor. sí, o que? Compañía, sí. Preguntache solo en 3 continentes, nós temos 3 conexión continentes, con no. todos os continentes. Se alguén nos quere chamar, ben porque quere coñecer a José, ou tamén para explicarnos que é o amor, pois por favor, Date queremos conta que escoitar. José por supuesto. Xubilado da Marina Mercante, son unha pensión das boas. Bueno, é que conquista polo estómago, porque Tamén. prepara unhas comidas No, espectaculares. quizá conquistaría máis polo estómago que polo resto. Bueno, todo suma, todo suma. E que estades facendo, se pode saber? Unha tortilla de chourizo. Vale, perfecto. Chourizo que, bueno, estámoslo preparando agora antes de que chegue o doutor Juan Atei, porque se me dixeron que Igual hoxe non lo quita. imos a analizar dentro do cocido, que agora estamos tan en tempo de cocido, cales son os ingredientes beneficiosos e outros cos que temos que cortarnos Os un médicos son pouquiño. moi amigos de quitar a carne de coche. Hola, mira que pinta. Carne de coche ou carne procesada? Despois lle preguntamos, que é o máis perigoso? Pois, si insistimos, alguén na casa quere coñecer a José, que chama o programa e que nos mande foto, José. Queres que manden foto? No, a mí dame igual. A mí
Eu contar xa dixen aquí que a mí contar que sea unha persona Boa xente. dialogante e que queira un home que se vista polos pés. Pero dialogar tamén, se é moito diálogo, tamén é moito. Sabes, remata. No, para mí O diálogo ten que ser un diálogo. Eu falo hasta cos cocodrilos. A mí me encanta, me encanta. Pois iso, que chamen se queren coñecer a José e se queren mandar foto A tamén, ver, que así ven. compañeiros. ¿Qué pasa? Hai que poñer